Os veciños e comerciantes da Pobra durmen xa un pouco máis tranquilos despois da detención e posterior ingreso en prisión provisional comunicada e sen fianza de RSG, coñecido baixo o alcume do Nigeria. O mozo de 36 anos acúsaselle de ser o autor de alo menos uns 10 roubos nas últimas semanas en diferentes puntos da comarca do Barbanza, principalmente na Pobra, o que xerou unha certa alarma social. Esta reiteración no feito delictivo foi precisamente unha das razóns que levaron ao titular do xulgado de instrucción número 1 de Ribeira a decretar finalmente o seu ingreso no cárcere. Entre os delitos que se lle imputan constanlle 3 furtos de carteiras e móviles a turistas en Praia Xardín, no concello de Boiro, roubos con forza en 2 lavanderías de autoservizo na Pobra, de onde se levou uns 900 euros, así como tamén roubos nun asador e nun vehículo, entre outros. Todos eles cun mesmo modus operandi, e deixando ao seu paso numerosos destrozos e danos materiais.